Non, carajo, se producín. Chega a producir dun vello carai. Pensa moita xente máis nova que non traballou nunca. Bueno, filla, non se contan. Estas mouciñas están clariñas, traballei moito. Do meu sudor. Eu xa traballei. De 18 anos que me fun a Alemania, traballei todo o que pude. Na labranza moito, con 5 vacas, o tractor, traballamos moito. En fábricas se salía das fábricas e iba ao privado. O remedio tiña que ir ganar as pesetas, se non iba... Aquí moitos anos e traballamos no estranxeiro, traballamos en moitos sitios. Traballei na Renfe en Francia. Pois traballei nunha fábrica, nunha metalúrgica tamén en Alemania, España na construcción. Pilar, o meu traballo era nas leiras e a mar a casa. Tiro e faz así a unha persona maior e como un neno, pero... Bueno, hai cousas que son como nenos, todas non son iguales. Temos o sentido como os outros, a cabeciña estamos ben, somos como os demais. Xa ten esta. O neno non se dá conta da vida, entonces aí temos o problema. Porque somos iguales, non hai mentalidade. E para tomar decisións e facer o que hai que facer. Non, eu prefiero a miña vida fela eu. Non. A mí non. E se é ducho-me sola, e fago as miñas faenas. As solas. Sí. Nunca me gustou, pero tuve que aceptar. Podendo ser, vivir con fillo, vivir como sea, pero sola non. Se tes a cabeza ben, non tes por que non tomala. Que detarse a familia. Eu se me defendera, por exemplo, que arreglara eu sola, preferío. Non é que me guste, pero non sei, encontraste tranquila. Non hai outro remedio. É lei de vida. Pero chega un tempo que non te defendes, tens que marchar por onde sea. E dos anos pasan. Persona sola non é nada. A veciñaza tamén é boa. Hombre, se che pasa algo, tes un refugio. Somos queridos, querémonos todos. Si toda a xente para min, que Josefiña, como vas? Vou indo, co tempo vou indo, decimos a un pelo así, a trancas e a barrancas. Vamos ao bar tomar café. Eu teño 11 netos, xuntábos a todos e facía a comida na casa. Hai que empillar os 65, claro. Foi un orgullo, os que pasei. O chegar a maior non chega a todo o mundo. Bueno, agora, gracias a Dios, non me queixo. É o tempo de descansar. Eu son feliz porque tenho os nenos pequeniños. Por un placer chegar onde cheguei, onde chego. Olhado ben anos, home, que a salud que teño hoxe. A vida nunca é tranquila.